de interese dos que de alguma maneira estamos nesta organización, que nesta segunda xornada de historia local, ademais de traer a actualidade e historia máis lonxana, esa historia que xa hai que sacar de hemerotecas, de archivos, e que hai xente que, afortunadamente, é capaz de dedicarlle ese tempo a facelo. Quixemos traer tamén a estas xornadas historia viva, historia contada polos seus protagonistas. Somos moi flacos de memoria, e cousas que foron fai pouco tempo que están na memoria dos vivos, parecenos que xa non... Iso cando foi, iso é... Agora avanzas unha velocidade que non sei se é bom ou se é malo. O que si é bom é recordar, porque dos recordos é do que se aprende, do que pasou é do que temos que aprender todos. A emigración foi algo que todos os presentes, ou casi todos, non sei se hai algún rapaz moi novo, vivimos moi de cerca, de forma activa ou pasivamente, directa ou indirectamente, con familiares ou non, con amigos ou non, con veciños ou non, pero algunha desas partes si nos afectou. Recordamos ou recordo a valentía desa xente, a valentía deses familiares, deses veciños, deses amigos, para sair na percura dun futuro mellor para eles e para os seus. Non todo na emigración é malo. Falando con eles estes días recordaban, non todo na emigración é malo. Hai cousas que si, o desarraigo, ese impacto inicial de un mundo novo, menos conocido, e temos máis posibilidade de información. Pero tamén é evidente que foi bom para mellorar a súa calidade de vida, para mellorar a vida do seu povo, onde maioritariamente volvían. Mellora dos seus coñecementos, ideas novas, en fin, riqueza, para eles e para os seus veciños. España necesitaba que a xente emigrara, fomentaban a emigración, había necesidade de divisas, eso ainda está na memoria, conocémoslo todos. Os países de acollida necesitaban man de obra, e a man de obra dos galegos era unha man de obra recoñecida. Teño que dicir tamén que quizá eu non seña a persoa adecuada. Decidiuse así, despois de discutirlo moito tempo e moitas veces, porque queríase que falara xente de Vilanova con xente de Vilanova. As miñas disculpas xa por anticipado, porque seguro que vou meter a pata ou que non vou saber estar á altura desta xente que si xa demostrou moitas veces que estaba á altura. Están con nós, vou desde o meu lado, hacia aló, Mario, para nós Mario Carteiro ou Mario das Murias, Mario Maceda Rubiños. Os de Santo me chamam hasta Mario de Sia, xa me cambiaron de nome. Emigrante en Francia, ou a Francia, casou na emigración, ainda que cunha veciña, que tamén estaba ali. Unha persoa perfectamente integrada na vida daquele país, onde foi, construiu casa propia, é unha diferenciación con relación a outros. Juan José Tapia Ramil, emigrante de Inglaterra. Un pito, máis ben, pero... Un pito. A donde marchou a cumprir unha ilusión, palpar de cerca a música inglesa. Deixounos en Lourenzá de Lawrence e foi a Inglaterra a buscar os Beatles. Tamén nos acataron unha canción ao último, a ver o que aprendeu. Por pouco non perdeu a mellor amistad daquela cando que intentamos porque algún daba a tal. Había certos celos e... Beatriz Valiña Rivas, Beatriz do Pozo, tamén emigrante en Suiza, onde marchou despois de cursar estudios reglados que non todos o facían ou tiñan a posibilidade de facelo, porque aquí non atopou traballo ou non atopaba traballo. Manola, Manuela Albert Seivane, a primeira emigrante de todos eles, a máis no tempo. Marchou para Venezuela no 1959.
nun barco desde aquela, que levaba o seu tempo, unha rapaza xoven, 18 ou 19 anos, 19 anos, solteira, pero tiña casada. Casada xa por poderes. Ves? Outra cousa nova. Claro, senón non podía Casada por salir. poderes e na busca do seu home que estaba en Venezuela. Má fe, non é todo. Marcial, Fe, Martínez tamén González, pasou para a nós Marcial de Chalán, fillo de emigrantes que se viron obrigados a deixalo aquí, a ele e a seu irmão, a cargo de xente que non era da súa familia, que foi que nos cuidou na súa ausencia. Logo, tamén ele emigrante a Suiza, igual que o Fran antes seus pais. Como tan eles, podían estar moitos outros, que viviron experiencias iguais ou parecidas. Buscouse xente que fora a sitios distintos ou tivera algunha connotación diferente. Non se trata de buscar aquí a representatividade de naide. Cada un representase a sí mismo e ten a súa propia vida e as súas propias Vivencias. vivencias e esperanzas. Non todo era igual, non todos facían o mismo, non todos xugaban no mismo campo de xogo. Isto non vai ser unha conferencia, moi lonxe deso, nin un tratado sobre a migración. Isto vai ser a memoria viva, contada polos seus protagonistas. As vivencias, as anécdotas vividas e de todo o que aquí escoiteis dos vosos veciños, as conclusións finais sacáis a vosotros. Para eso se pediron aplausos. Agora son eles os que van a falar, eu como moito introducirei temas e é que non salen. Se salen pola súa conta, eu aquí escoitareinos, encantado. E así vamos a empezar. Eu introduciría o primeiro, a primeira parte. Cando emigraron, que os levou a emigrar, cantos anos tiñan, por que o fixeron. Vamos a empezar por orden, así, de aquí hacia aló, así que Mario vai ser o primeiro. Eu, Vas falar polo micro ou non? Hoy nos igual sin micro, non? Se oi ben, pois deixamos o micro tamén. Bueno, buenas tardes tamén, digo, como va. E aunque xa vos vin a todos, non me vou presentar porque casi todos me conocéis. Aí que querías, a causa ou que me... Cando te fuchen, que ano? Cando me fun, por que fun? Porque emigrache ou porque... Bueno, eu marchei no ano 64. Podería dicir como a todos, por cuestión económica. Era contar mentira, porque aunque me faltaba de todo, non se me pasou pola cabeza pensar en emigrar por ir ganar diñeiro. Non, eu non fui así. Eu marchei porque, bueno, xa marchara daqui de San Adriano, non tiña problema tampouco, tiña un traballo, ganaba un sueldo, me parece que eran 40 pesetas ao día, que era o sueldo máximo que ganaba por aí, un albañil ou un ebanista. Pero xa marchei para Oviedo. Marchei para Oviedo porque antes de marchar eu marchou o meu irmão. Ele era canteiro, aquí non tiña traballo, e marchou para Oviedo. En Oviedo, sí, daqueles tempos había as minas, había todo, había moito traballo, pagabanlle ben, pero bueno, tamén tiña un traballo moi duro, traballaba nunha tejera, onde se facía ladrillo e todo eso. Eso é outro problema tamén, que era peor que a emigración quizá ao estranxeiro. E bueno, non sei que me daba que estuvese ali solo e tamén marchei para ali. Tamén traballei na mesma tejera onde traballaba ele. Naturalmente, o primeiro os traballos empezas polo máis tal, puñeron a recoller ladrillos á salida da máquina, era collelos así, puñelos, outros levaban para o secadero, outros levaban... Era moi duro, sobre todo para outros. Tuve a suerte, por pouco tempo, peleouse o que levaba a máquina, o que eso, levaba ali 2 meses, e facíalle falta un para maquinista. Preguntoume, e dixo, sí, eu son capaz de facelo. Empecé a facer ese traballo, onde xa me pagaban moito máis, pagaban no restaurante, e ganábamos un sueldo bon, quizá tanto como cando chegamos a Francia. E entonces nunca se me pasou pola cabeza eso. A miña idea era marcharme de paracaidista voluntario, non me daban chamado, fixera a solicitud. E cando vin aquí, de vacacións tamén, había José de Basanta, un viciño, que foi despois meu cuñado tamén, e xa viñera, el fora a emigración pura e dura, porque fora no 62,
con un contrato, non sabía nin para onde iba, nin eso, levaron, eu creo que foi moito máis duro para eles despois que para nosotros. Cando eu marchei, fixe un pasaporte, levaba algo de diñeiro que xa ganaba, non tiña problema ningún, traballo tamén tiña, e levaba outra condición, que o patrón da fábrica onde eu traballaba, mas ben o jefe, sempre me dixo, non vas ganar polo mundo, sempre me dicía así, bueno, non atan os cas con chorizos por ningún sitio, o sueldo que tú tes aquí, non vas telo, pagaba má comida no restaurante e todo, e díxome, 3 meses, eu guardo o teu puesto de traballo, vas poder volver, e se non tes diñeiro, non tes nada, que non había teléfonos móviles, deu-me un número de teléfono e dice, tú chamas diferido aquí, eu mando o diñeiro para onde seña e tes traballo. Entón eu non levaba problema ningún de traballo, nin de nada, iba a ir. E ao chegar alá, como levaba xa ese meu cuñado xa traballara ali 2 anos, pois non houve problema, dixo yo ao patrón, ele xa vivía en un pueblo pequeno cerca de Colmar, pequeno, porque está pegado á frontera de Alemania, tiña os límites co Rin, non sei se vos sona un pouco o Rin, é o canal grande que bueno, outros moitos saberes, o canal que divide quizá a Francia e a Alemania. Ainda pouco antes terminaran de facer certos traballos, tamén houbera moito traballo. Había moito traballo e pouca xente. Non encontraban, entón non lles importaba aos franceses, sobre todo nesa región de Alsacia, que era unha das máis industrializadas que había en Francia a ese momento. Mesmo do lado do Rin, de Francia, como do outro, como en toda aquela zona sobraba traballo. Entón, o que faltaba era xente. Non houve problema ningún, deronme traballo. Que pasa? Dábame traballo como ebanista nun taller, pero daba sempre o mesmo problema. Meu irmão non era ebanista, e un patrón da construcción dixo, eu se ven o que é ebanista para aquí, collo tamén o irmão, e doulles vivienda, e eu decía, pero se eu nunca traballei na construcción, e dicíanme, bueno, aquilo traducían, dixo, bueno, se sabes facer muebles, sabes facer unha ventana, ou unha mesa, tamén sabes facer un encofrado, a mí interesa. E por eso, collín pa ali, collín o meu irmão. Penible ao momento de chegar? Non. Porque xa ese mesmo patrón, pois onde vivía meu cuñado, tiña unha vivienda que lle pagaba o patrón. Nosotros xa nos alojamos ali, sin problema ningún. E despois, cando me deu traballo, pois para mí e para o meu irmão tamén me dixo que daba unha vivienda. Aquí dices moito, e falase tamén de barracós, de barracas, de mal eso. Non todos os emigrantes viviron eso. Eu, cando fun para ali, a casa que me deu para vivir o patrón era a mesma onde vivía, era unha casa con 2 viviendas, que vivía o fillo e a nora e os netos encima, e eu e meu irmão abaixo. Meu irmão e miña mãe, porque como a cousa me parecía que iba ben, o primeiro emigrante que veio aquí a Galicia, pois encargueille, que era de aí de Pontevedra, que levase a miña mãe. Bueno, entonces eu non sufrín para nada o asunto de migración, porque miña mãe tiña 40 e tantos anos, estaba na casa, non traballaba, bueno, ben nos daba feita comida para mí e para meu irmão tamén. Na casa, pues mellor dito, non pagaba nada. A leña levábana, tínhamos unha cociña económica, o patrón levaba leña. As botellas do gas levaban, aquilo todo era así. A vida, dicen moito eso, que era cara. Eu sei que ali, con unha hora de traballo, tú podías comprar un galo que sobrara comida para 2 días. Había unha carnicería no pueblo, era un pueblo pequeno, quizá foi unha vantaxe de ir traballar a un pueblo pequeno, mellor, para integrarse, para tal. Unha carnicería, 2 tiendas, os 2 días non tiñamos problema, porque, bueno, tuvera tamén 8 días ou así sin traballo, sin traballar, porque xa unha vez que dixo que íbamos traballar, pois mí o primeiro que foi, quería conocer aquelo, dixo, bueno, pois se vou traballar, e eu traballo, empezo dentro para a semana que ven, ou para outra, e bueno, eles aceptaban todo. E cando eso, pois nesa semana, anduemos moito naqueles bares que había, no eso, conocemos o pueblo prácticamente. Era algo novo tamén para o pueblo,
porque emigración, algún italiano, depois houve outra emigracións que foron para ali, pero moito antes. Pero nos pueblos aquel, concretamente, non había. Só había uns italianos. Entonces, éramos algo novo, porque imagina, eu recordome cando aquí en San Adriano iba a vir unha orquesta que dicían que traía un negro de cantar. Aquelo foi unha cousa seria. Era exótico. Viñeron todos porque queríamos ver o negro despois non ver. Bueno, pois nosotros, cando chegamos ao pueblo, ao chegar ao pueblo, non éramos o negro, pero éramos os españoles. O nombre de Mario era moi fácil de pronunciar, porque, bueno, xa tiñan nombres de Mario italianos, porque era máis ben italiano, moitos dicían que era italiano, tal. Bueno, para aprender o idioma, para unha persona con 18 ou 19 anos, cando chegas a un país, se non eres moi tal, non é difícil aprender a comprenderse, poder, lelo. Eu aprendín a lelo enseguida, porque, bueno, ali daquela edad, había moitas chavalas da miña edad e cousas así. Buscando, souberon que había tamén estranxeiros ali, que había españoles, pues rodeaban en bicicleta e por aquí e por ali. E, bueno, pues xa falaba. Cando non entendía, eu enseguida compreendí, digo, oi, tú escríbesme aquí o que queiras. E despois eu chegaba, iba correndo á casa onde vivía, collía un dicionario e comprar aquí as de cuadradillo, que ainda de andar pola casa tirado, que era así de gordo. E ela escribíame eso e eu traducía por abaixo. Levábame tempo o primeiro. Pero, bueno, des que traduces 4 líneas, o segundo día, pues, a maioría das palabras eran as mesmas, xa non precisaba do dicionario. Entón, pois, xa non foi un problema. Eu xa dixen, xa que ir facer a compra, lle dicía a Santa, eu non prefiero, porque a Santa facía comida. Xa que ir, eu prefiero ir comprar. Dicía, pero como vas a ir comprar? Sí, eu compro, tú dimo que queres traer e che traigo todo. Iba a tienda, levaba yo escrito e traía, non tuve problema ningún. En ese caso, eu creo que non era, pero non era unha emigración, fomos voluntarios, fomos así, como a moitos máis. E a peor, quizá, foi os que foron antes. Bueno, vamos chegar a esa chegada ao país e a esa primeira zona, e vámoslo ir para que todos eles o poidan mostrar. Pois, seguimos coa segunda parte. Sí, bueno, que é a parte que está moi ben, pero vamos a facelo así, rodando por todos. A primeira parte, esa de cando vos fostis, que encontrastis ali, Juan? Para como en Ouro. Sí, señor. Bueno, eu tiña 19 anos, como me habían dixo Miguel, gustaba moito a música inglesa, marchei con Alfredo do Castro de Muebles Gama, tiñamos cara moito de pícaros, para min aceptaronos máis ben. Eu creo que levantamos o instinto maternal da xente inglesa. Para min, o primeiro que acordaba moito da casa, normalmente, porque tiña bastante vicio na casa, hasta onde podía, pois tiña bastante vicio, pero ao pouco tempo, pois, xa me sentí como pez na auga, ademais, porque era o meu ambiente, ademais, era o que me gustaba a min, porque hoxe en día acórdome, a teño 18 anos e volvo a marchar. Iso teño claro, non? Home, como o pez na auga, o troiteiro que é, carallo. Bueno, quería puntualizar unha cousa, dixo carallo, xa estamos en horario xa non de nenos, non? Non hai rompos. Bueno, moi ben, xa marchei, foinos levar meu pai a Lugo. Mario dixo que non fora económicamente, eu fui por todo económicamente, e por... Aquí salía da casa, vivía no pueblo, pero todo era lama. Para min tamén foi un shock cultural moi grande, porque hoxe casualmente ainda tuve vendo unhas fotos no internet do primeiro colegio que fun, que era un colegio que preparaban os rapaces, era un colegio para ir a despois, un colegio público, que os colegios públicos en Inglaterra son generalmente, aunque son públicos, tens que pagar, donde máis pagas. E preparaban os rapaces para ir ás universidades, non? E ali tuve moi ben, tuve a gusto, pero non ganábamos nada. De hecho, Alfredo dicía, hemos ter que pedir cartos á casa. Bueno, polo meu Conde Santo, xa marchei en febreiro, levábamos 4 ou 5 meses ali, e había un rapaz canario, marchamos para un concerto xa para Hyde Park, porque era o que nos gustaba, casualmente. Xa, parece que xa nos deu bastante para xuntar para o tren, porque estábamos, por exemplo, a unhas 100 millas de Londres, e marchamos para Hyde Park, o tío xa comprou, tú já soiu falar de grifa, non? Aunque non ainda probou, pero, bueno, vamos ver as caras, pero, bueno, o tío xa comprou, agora que era un sábado,
comprou a grifa ali, e nosotros, gracias a Dios, porque, como dirían os ingleses, íbamos cos ollos a ver que era un show cultural moi grande, porque todo era... Non, sí, gracias a Dios, ou era por certa educación que levábamos da casa ou eso, pois non enganchamos, que podíamos enganchar como a calquera persona, que non vamos presumir que fomos máis listos que a outros, non? Despois cambiámonos, porque non ganábamos nada, e tampouco nos interesaba moito. Eu que estaba moi contento era co meu ambiente inglés, eso tiño claro, non? Cambiámonos e dixo Alfredo, fomos os tres a Londres, casualmente, o sábado do Conde Santo, que era ese último sábado do mes, pero en Inglaterra o lunes é día santo, que ainda non adotou o goberno español o xindián, que prometeu Rajoy, ou digo Rajoy como se chama, o presidente de turno, non? E os días santos en Inglaterra son todos lunes, non? Pero deronnos o fin de semana libre e marchamos para Londres, e en Londres xa fomos a Hyde Park, xa como se fóramos os dueños de Londres, non? Tivemos ali en Hyde Park, mollámonos, que chovía bastante, porque en Inglaterra chovía tanto como en Galicia, xa daquela, e cambiámonos, e dixemos o que teña un pouco mellor, pois que leve despois ao seguinte. Eu marchei primeiro eu, despois non sei se marchou Alfredo, depois había un canario ali que foi o que nos levou a Hyde Park, porque queres que non, os canarios ou tiñanse eran un pouco máis espabilados que os galegos, porque os galegos sempre tivemos a fama, aunque non é verdad, non? Ser un pouco... Bueno, non vou dicir catetos, pero eu parece que temos tanta retranca ou tanta listeza como os demais, porque eu vin xente por aí moi estranxeira, moi presumida, sabía moito menos que a nosotros. Bueno, tuve 2 meses despois no colexio de Cegas, que foi onde aprendi tamén o sino braille, que se non sabeis é o dos cegos, non? Despois tuve outro mes, e daquilo tuve uns momentos que estaba bastante desesperado. Dixe, que pinteu aquí? Porque había 3 matrimonios gallegos ali, estaban todos os días discutindo, a mí nada de Dios me facía caso. Despois tiña día libre media semana, pero resulta que cando me tocaba o medio libre sempre había certa... Era un hotel aquelo, que casi estaba medio falso aquelo. Sempre tiña o problema que cando era o mediodía, que tiña o libre, sempre había unha festa ou eso, e tiña que traballar, sinceramente, sin tim, ou estaba hasta aquí, por non dicir hasta outro sitio, non? E marchei para Londres un mes, ou marchei para Londres sin traballo ningún. Dixo, se me sal mal, hoxe non o facía, porque cando tiñas 19 anos tampouco non pensabas moito as cousas, era igual unha cousa que outra. Se me salva, vou para España, pero naquele momento, dixo Alfredo, pois hai Alfredo, o de Muebles Gama, non? Como nos prometéramos, hai unha plaza aquí no colexio, metíme no colexio máis ou menos a primeiros de xaneiro do 71, e ali me pasei toda a vida. Como dixe antes, seguiría igual sendo... E a anécdota xa, a primeira anécdota que fun, que xa non sei como non cheguei como cheguei vivo a Madrid, por a simple razón que levaba unha chaqueta, que lle comprara a Cándido, dous jerseis que levaría, levei un pijama que, por certo, nunca o estrenei, que ainda está na casa hoxe en día. Si, cousa de máis ben de miña mãe, porque non me quería que fora desnudo polo mundo, non? 2 mudas, me parece, porque outro día mencionou Marcial a maleta, mencionou Marcial as maletas, e digo eu, dixo que non lle collía cando marchou daqui para Aló. E a mí estranhou moito iso, preguntei se sería cando viñaches de Aló para aquí, non? Eu tiña maleta para 3 ou 4, pero xa en Madrid xa me pasou a primeira cousa, porque marchamos, facía un frío como fixo estes días aquí en Vilanova, chegamos a Madrid, joder, preguntaros para onde va usted? Para allá, non sei se dixo Alfredo. Bueno, leváronnos desde o centro de Madrid a Barajas, e xa as maletas, eu teño xa unha idea bastante confusa deso, non? Porque depois xa non me acordo cando cheguei a Inglaterra, nin cando fui un pouco lejos, nin de nada, e non viví nada aquel día, non? Pero resulta que as maletas nunha curva que non habería, non sei se había autopista de Madrid, porque sinceramente un rapaz de 19 anos daquela sabía menos, bueno, non aprendi moito tampouco, pero non ten nada que ver, non? Pero un rapaz daquela sabía menos que un picarudo xe de 11 anos, non? Bueno, cando nunha curva, que non sei se era sería unha carretera que había do centro de Madrid a Barajas, xa as maletas iban arriba, eu xa nunca tuve moita suerte na vida, pero a maleta que marchou pola carretera foi a miña, non?
Sí, bueno, despois pasou máis ou menos como a ti, tú xa levabas o cordón da casa, non? Pero eu non iba preparado, non? Non iba preparado. O máis normal é que non nos cobrara o taxista, pero cobrounos igual. Bueno, en resumidas cuentas, montei nun carabel da BEA, porque antes de xuntarse, que depois a BEA e a BOA fundaron a British Airways, que agora, como sabes, está todo... Comprou Iberia, naturalmente, que os de Iberia dicen que compraron a British Airways, pero é ao revés, claro. Iso sabémoslo todo Dios, non? E chegamos a Londres, quedaron e esperarnos ali un chaval originario de Lorenzá, alguna persona igual o conoce, Santiago da Piquica, Tito, por exemplo, conoce, o Manolo de Cartas tamén, moita xente, non? Eran varios irmãos, ele marchara para Inglaterra. Por certo que eu fora quen escribira, mandounos o contrato, non? Quedou en esperar, chegamos a Heathrow. Heathrow tiña xa daquela tiña 3 terminales, aquelo sale de Vilanova, xa a Madrid xa che pareceu algo xa demasiado grande para min. Por certo, xa me parece bastante grande isto para min tamén, porque nunca tanta audiencia tuve. Dis tan simpático. No. Riso por calquera cousa, a cousa que dá gusto divertido. Cando, tú mándame calar, que eu cando empece falo pouco, pero vi unha vez de interpretar a Naval Malá de la Mata, pero eran 14 estudiantes máis, hoxe sois algúns máis aquí, me parece, sí. Non sei, virán por ti, Beatriz, por mí non ven, que a mí xa me conocen por Vilanova, sabe que son pouco falador. Bueno, cheguei ao colégio, ou chegamos a Londres, chegou Galiana, que era o nombre de... Era o día de San Valentín. Galiana dice, vamos para Londres, claro, pensando que Londres era o campo de fútbol de Vilanova, que había 2 ou 3 personas, pero claro, chegas ao aeroporto de Londres e parece bem daquela aterrizaban 800 avións, nin lle mandamos o número de vuelo, nin lle mandamos ni nada, dixo, pois estuven ali, pero non volvín, claro, nosotros que sabíamos como era Heathrow. Bueno, en resumidas cuentas, collemos un taxi, levábamos a dirección Sinclair Road, que me acordo como se fora hoxe, Shepherd's Bush, que estaba cerca de Elscore, que é onde actuou Pink Floyd, a todos esos grandes grupos ingleses, e todo eso. Chegamos a Londres e custounos 5 libras o taxi, que levámonos de casualidade, claramente, non me pasaba igual que a ti, que te xa dabas cartas, pero non necesitaba. Bueno, pero... E dixo, non, pois ainda non nos cobrou moito. Dixo, pois, se cobrara máis, non había máis, claro. Bueno, ali chegamos, Galiana paraba así no... Acórdame que era un sábado que xogaba o Manchester United daquela gustábamos o fútbol, porque non había tantos intereses. Entendía algo, conocía a George Best e toda a xente. Vemos ali esperando que chegara Galiana, e moi ben, xa nos levou ao centro gallego domingo, porque daquela ainda se celebraba... E un lunes montónos no tren e marchamos igual que facía meu abuelo cando mandaba o ganado desde Lugo a Barcelona, non? Chegamos xa de noite ali, acórdame que encontramos un francés, deso acórdame. Leváronos para o colexio, desde ali empezou a miña epopeia, non foi a de Ulises, pero foi en Inglaterra ou eso. E pois teve 40 e pico de anos e de todas maneras eu nunca perdín contacto con Vilanova porque viña 2 meses de Brauco. E daquela, pois, portámase bastante ben, pagábame 6 semanas a... Pero, teño que dicir que unha das razóns máis... Iso estuve preparando estes días na casa, Unha das razóns máis grandes, das máis que máis me influíron para marchar, para dúas máis ben. Unha, que a Tina, alguén, os máis vellos entenderán o da Tina, quedaba algo pequena xa, porque eu xa empezaba a medrar algo. Non se podía lavar. Bueno, empezaba a medrar algo. Claro. Era moi E pequena. despois tamén había outro que me influiu bastante tamén, con todo o respeto ao que lle gusta a Panorama. A Panorama xa empezaba, me parece, a crear algo de aureola por aquí. Eu, para mí, facíaseme insoportable, ademais, sí. Quería mellor oír o conjunto musical de Villapol, onde estaba José Ramón, o director, sí, que a ir a Panorama, porque Panorama para montaje, por outros, polo menos, tocabais en vivo, non? Sí. E agora, verdadeiramente, aunque borristes algo, xa non borrallo máis, porque podía ter moitos máis, ou moitas anécdotas de Inglaterra, pero non vos vou contar a miña vida, porque eu son unha persona moi privada, ademais, así, paso a palabra, ademais, sí. Sí, claro. E eu que hai, perdona un momento, eu de emigrar, eu creo que os gallegos levámoslo todo na sangre.
Sí. Unha nota que lle contei ali a Manol e a Miguel o outro día, perdona, paseiche a Non palabra, pasa pero nada. agora que É empecé... igual, tú colla. Baixalo entón. Anécdotas ou de levalo na sangre, agora olvidei-me, xa segui tú. É igual. Acabache. Eu non estou de moderador, Bueno, pois moi buenas noites a todos. Eu emigrei no ano 1974, marchei con contrato de traballo desde aquí, porque o brao antes de marchar veu miña irmá, entón meu pai chamábame todos os días ás 8 da mañá para ir muxir as vacas. E ela quedaba na cama. Entón dixen eu, ai non, eu tamén quero quedar na cama, cando viña de vacacións. Entón dixen, tú búscame un traballo que me vou. E, efectivamente, mandoume un contrato de traballo, pero eu xa non me acordaba daquilo. Recibín un contrato e non tiña nin pasaporte nin nada, pois houve que ir a logo facer o pasaporte e marchei. Marchei con Luís de Pita, un 28 de xaneiro, despois da feira. Fora feira. E marchamos Luís de Pita, iba Luís, iba José do Merlo e máis o Fidalgo. Manolo do Fidalgo. Eu marchei con eles. Ben, non tuve problema ningún. Donde quixeron parar comer, paramos. Donde quixeron parar dormir, paramos dormir. E cheguei a Suiza. E chegar a Suiza fun para onde vivía Luís. Vivía na montaña. Entonces estivemos ali e ao día seguinte pois baixei. Eu tiña unha irmá a loxa, que esa sí que marchou sola para a Luela, e máis Ilha das Murias, marcharon as dúas xuntas. Entón eu xa tiña un referente, non fun... Tiña familia ali, tiña... E, efectivamente, pois empecé a traballar nun restaurante pequeniño, que eran como unha familia, ali colleronme como se fora filla deles igual. Eu vivía con eles, na mesma casa, tiñan 2 fillos solteiros, da miña un pouco máis vellos que a min, ao millor. Perfecto, hasta a señora hasta me lavaba a roupa e todo, e planchábame e todo. E ali traballei 9 anos. Ali, pois, eu fixen moitos amigos suizos, e, sin embargo, tamén era un pouco centro español. Que sí? O bar onde traballaba eu era o centro español, dali daquele pueblo, que ali non había centro español. Entón, xuntábanse ali todos os nosos españoles, viñan moito para ali. Había algúns suizos que ao mellor non lles gustaba moito, porque non entendían, claro, entre nosotros falábamos en español. Pero, bueno, foronse acostumbrando. Eu paseino moi ben, eu vivín, eu salín, eu divertínme como se estuvera aquí. Tamén tiña 20 anos cando me fun. Entonces, eu non fun con esa idea como a mellor foron algúns que deixaban aquí os fillos, ou a moza, ou o mozo, ou o que fora, e foron para a lupa ganar cartos. Non, eu marchei así. Do resto, tuve 6 meses a maleta sin desfacer, aberta, por se as caso me pegaba de volver. Cerrala e virme. É moi ben, tuve a lúa. En Suiza, por exemplo, a emigración, pois, tes o que se chaman os permisos, non? O primeiro danche un permiso A, que é un permiso de podes traballar 9 meses, fanche un contrato de 9 meses e despois veste 3 para España. E despois fanche ao cabo de 4 anos consigues un permiso que lle chaman un permiso B. O permiso B xa podes botar todo o ano ali e xa podes cambiar de, pois, por exemplo, se traballabas na construción ou se traballabas de camarera, como traballaba eu, podes ir traballar a unha fábrica ou outro sitio, senón, da outra maneira non podías cambiar, tiñas que seguir na mesma rama. E así foi, pero eu tuve a suerte, non sei por qué nin por qué non, que o primeiro ano que cheguei xa me fixeron o permiso B. Polo que non o sei. E ali me quedei naquele sitio 9 anos e estuve moi contenta e pasei non grande, de verdad. A mí non me faltou de nada. E estaba como se fora na miña casa, igual. Aquela señora, a miña jefa, que ainda vive hoxe, que foi ver o ano pasado,
E alegrouse moito de verme, como iso. Había moitos anos que non había. Pero sigue tendo o café, ela, o mismo café. É un café pequeniño, pero bueno. E despois fun evolucionando, pois ao cabo de 9 anos fun traballar a un restaurante máis grande. E despois ao cabo deses, botei ali 2 ou 3 anos e fun traballar, conocín o meu marido nese restaurante, é verdade, que eu fui a única que vin con paquete, na lua. Xa que trouxe chaqueta. Trouxen un paquete comigo. Aí non trouxo nada, tú. Mario trouxe o paquete, pero xa era de aquí. Sí. Era un paquete xa. Trouxe. Entón, botei noutra familia máis ali, a familia do meu home, as súas nenas, sí, e a súa mai, seu pai non o conocín, pero meus cuñados, miñas cuñadas, os sobrinhos, temos unha familia moi grande aló. E vamos de vez en cando. Había, Bueno, pois, a ver, eu marchei porque, a verdad, meus pais habían marchado, vosotros, os xente de por aí de San Adriano, bueno, a montón, En que ano marchaste tú? no 80, 80. entonces, bueno, eu, a miña... Meus pais marcharon para Suíza, entonces quedeime cos meus abuelos. Eu, meu irmão, Gerardo, bueno, facíase un pouco... A ver, non nos aguantaban logo. Era outro... Tal, e despois marchámonos ali pa Can Margarita, pa a casa de Paco. Margarita, de Paco, os seus pais. E entonces estaban pagando por nosotros. Un calzoncillo, tanto, un chisme, tanto. Eu acabei a escola, aos 14 anos, e un día estaba ali na cantina, que me gustaba moito a ir a xente que iba ali. Bueno, eu, veña, era feliz, porque un día emborrachabas un, o outro día non sei que, eu era feliz. Con tal de que non demandaran á misa. Ali. E bueno, entonces, chegou un día Marconi, o carpinteiro de San Adriano, non sei se claro, e estaba Lau tamén, que eran socios. E bueno, díxome, tú que faz aquí, ó? Tú que faz? Dixo, eu non faigo nada. E vente a traballar con nosotros. Ao día seguinte xa fun. E tuve ali hasta que fun para a Mili. Pero eu reconocía que era un cargo para meus pais. Porque, claro, eu estaba ali e había un pantalón de moda verde e verde. Había outra cosa, eu, e cartos ben, que meus pais mandaban e tal, pero sentía eu unha carga da hostia moi grande para eles. E digo, non, eu non son capaz de tal. E foi unha emigración a Lugo. Había unha oficina, non sei como lle chamaba, pero penso que era de emigración, pero penso que se chamaba precisamente emigración. Entonces, digo, oi, non hai por aí algo para marchar por estrangeiro. Eu non sei por que se me meteu na cabeza canto máis lonxe fora mellor. Non, eu creo que... E dixeronme, hai para Canadá, para o petróleo, para os pozos petrolíferos, pero tens que esperar 6 meses. Eu non sei como... Eu sei daquela xa embarcaba, Creo. Bueno, non houve... Entón, claro, daquela... A ver, eu despois fui para Suíza, estaba Balbino, meu primo, estaba meu irmão, meus pais foran, estaba, joder, Beatriz, nada, había 100 personas ali de San Adriano. E entonces aquilo para min foi fácil, a ver, porque, tal, fui para o campo. Balbino conseguiu ali un traballo, tal, pero claro, isto de a confianza e tal, eu non sabía, non entendía nada, de francés nin a hostia.
Oye, como se chama isto? A carretilla, carretillé. A ver, como se chaman as mazás? Manzanier. Parece que se ríen de mí. Non me faltaba de nada e cobraba un salario bon, a verdade, sin problema. Pero digo, desto saco meu, teño que sacarme aquelas ideas que claro. E bueno, despois busquei má vida e fun, bueno, pero foi fácil. Eu reconozo que foi fácil porque tamén Suiza é un país, ou era, non o sei, vinme no 2000 por circunstancias de familia. A maioría, ao mellor, alguén antes que está por aquí conoce por enfermedades de familia cousas que... Claro. E bueno, digo que a emigración no tema aquilo de Suiza era fácil, porque as normas que había facíanche sin complicar. Tú ibas para ali, tal, aquí, levantábaste pola mañá, ibas comprar calquera cousa, ali madrugábase moito, levantabas a xente moi cedo. E ibas a calquera sitio, tú comprabas aquilo, parabas de traballar, comprabas aquilo. Ibas á farmacia, ibas a outra cousa, ibas tal, pagabas as túas cousas ali, era fácil de todo, porque podías ir traballar e solucionabas o tinglao fora das horas. Beatriz, a irmá, Carmen, eu fun, levaronme meus pais antes de ir traballar eu iba para o bar, ali para a Sarvá, iba para ben ves, ali a Follía, e tal, e como dixo Beatriz antes, eu, para min, hostia, era como se fora unha persona da miña familia. Entonces, joder, para min foi fácil. Que é duro? Sí, teño que dicir que eu non sei a outra xente e tal, pero eu cando me marchei para Suiza, eu chorei sempre. Foron 2 lágrimas, foron 4. Eu fui ao revés, eu chorei cando me vin. Sí, para foderme as troitas a min. Despois de que quedar a louco. Bueno, eu penso que non chorei, nin cando marchei, nin cando vin. Eu tampouco, eu penso que non chorei moito, Eso non. Manolo, Tócame. a ver, Bueno, boas noites. Pois eu primeiro estuve en Barcelona, estaba solteira, pero despois o meu home embarcou en Barcelona, pero ainda estábamos solteiros, e reclamoume a min. Pero eu, para poder ir para Venezuela, pois tiña que casarme. Entón, caseime en Barcelona por poderes. E despois embarquei no 59. Con 19 anos, eu tenho cumpridos. Cheguei a Venezuela, sí que levei unha gran desilusión, porque eu estaba en Barcelona. E cantos días lle levou? 16 días, no mar. Dios. Levei unha gran desilusión porque ao chegar a Maiquetía víase toda pola columna, polos cerros, todos ranchitos, desos ranchitos que suele haber pola América. E digo, ai, Dios mío, se estuve Caracas, onde vou? Pero bueno, non. Despois hai que coller un coche porque está lexos. Entón fomos para Caracas. Levou o meu a buscarme, e fomos para Caracas. E se viví nunha pensión donde había muchísima máis xente, italianos, gallegos, eso. Compartindo cociña, compartindo baño, e así vivín un tempo. Despois sí que fomos con un apartamento, con unha familia, compartindo apartamento tamén con unha familia de Pontevedra. Aló tamén tiña veciños porque había varios veciños do que da porta. E bueno, o meu primeiro traballo foi unha tintorería. Vendía roupa e entregaba. Ali de un tempo. Pero despois a muller dun veciño traballaba ali nunha fábrica de máis ben de que importaba artículos de Italia. Entonces fun para ali. Ali facía corbatas, facía con un dibuixo, estendía as telas e cortaba, e despois había 3 ou 4 costureiras para tirar coloar. E
e despois eu empaquetabas, tamén empaquetaba cousa que tiña de importación, pañuelos, envasaba perfumes, chegaba mareada a casa, e así sucesivamente, non? Así tuve un tempo. Pero despois eu tamén quería mellorar. Fun para unha fábrica, para unha textilera. Ali éramos máis de 300, unha textilera moi grande. Ali facíase de todo, roupa interior, toda de home e muller. E ali tuve moitos anos. E despois, pois, ainda vin outra vez a España, no ano 64. Sí, no ano 64. E aquí tuve unha temporada, e volvín marchar, outra vez en barco. Vin en barco e outra vez volvín a ir en barco. E despois, seguín na mesma fábrica, na mesma textilera, que xa estaba acostumbrada ali, e ali acolleronme sempre me daban traballo. Nunha ocasión, houve un atraco, cobrábamos os viernes. Atracaron ao jefe, era árabe. E entonces metémonos hasta debaixo das máquinas, porque había un tiroteo. Despois en Caracas é común e corriente. E bueno, pasamos moito susto, pero había que seguir. Despois tuve un fillo, e despois tuve un fillo, pois xa non me dediquei, xa non fui traballar, pois xa non tiña que pagar a alguén como atendera. Entón xa prefiro, pois non ia a traballar. E así, pasei no ben despois, normalmente, un domingo á praia, outro á montaña, pasábamos moi ben, con uns veciños que había alo tamén. E non houve máis, volvín para a Cuba. Bueno, a xente contounos como foi a súa marcha, as decisións que tiveron que tomar para irse. A súa chegada aló, que sempre é o que impacta, que atoparei ali. Para algúns máis fácil, porque había outra xente de referencia que lle lo decían, para outros moito peor. Dicía Manola cando vin aquel de Ranchitos. Aquilo impresionoume moito e aquilo pa mal, non? Asustoume un pouco. Entón, vou pedir que agora xa están ali, xa conocen aquilo. Sí. Como é ali a súa vida, si eles melloran socialmente, a súa integración, si xa dominan o idioma. Bueno, Venezuela non ten ese problema, pero o tempo que estuveron ali. Vale. Mira que tiempo, moito tempo, vas a cansar, que eu tuve 40 anos, e vou dicir todo, non ves. Non, pero abrevias. Bueno, vou abreviar un pouco. O tempo que tuve ali, bueno, xa sabéis como cheguei, empecé a traballar nunha empresa de construcción. Era unha empresa tamén pequena, ben familiar, 30, 40 personas, nunca tuvo máis. Primeiro ano fixen o permiso de conducir, pero tampouco non era moi corriente no ser migrante, porque o que iba para volverse, para marcharse ou para eso, non pensaba neso, e era un pouco complicado, porque, bueno, xa che pedirían algo de idioma, tiñas que comprendelo, tiñas que facer os exámenes. A partir de aí, pues bueno, o día que fixen o permiso, aquel mismo día xa me foi buscar o patrón, iba a ler a muller, e xa me deu un coche para traer. E desde aquel día xa me dixo, pois tú levas os obreros, tú eras eso, e cando se faga o coche, despois xa tiña coche. Tiña coche, cando non era un coche pequeno, un 2 cabalos dese, era unha furgoneta, acordo ainda que daquela que salían esas furgonetas Volkswagen, que eran mini autobuses que se pagan ahora moito. Ele comprou unha, dixo, me vai a buscar ali, paguei ya ben, os servicios nunca eran gratuitos, porque ele dábame eso e tal, pero cando os outros terminaban o traballo, eu marchaba a levar aqueles pa ali, os outros para ali e para o outro lado. Tuve a suerte, eso, ao ser pequena, tiña tamén un arquitecto ali na empresa. E, bueno, pues eu empecé a comprender ben os planos e todo eso. O arquitecto era un pouco máis novo ainda que a min, acabara de eso. Bueno, arquitecto non era exactamente arquitecto, puñámosle como aparejador, pero, bueno, tiña o permiso como un arquitecto para calquer edificio, porque fose. E, bueno, aprendín todo aquilo, ao pouco tempo, xa me puxo de encargado. Poñerme de encargado, ganaba máis, traballaba máis. Traballaba máis porque tiña que axudar no traballo que me facía falta todo,
máis o resto, máis os errores, máis todo o que fose, máis responsabilidade, tampouco non era moito máis o que me pagaba, pero valeume moito. Valeume moito pola cousa, porque coa confianza que tiñas e que eso, pois, fun conocendo moita xente, toda a xente onde facíamos chalés, onde facíamos eso, no mismo pueblo aquel, fixemos casas para o alcalde, para moitos. E esos foron que me meteron na cabeza xa a primeira cousa, díceme, ali o alcalde quixo facer unha urbanización, como había moitas fábricas, porque ao lado do Rin era a zona onde máis fábricas había. As fábricas ali, a común, o ayuntamento regalaballes o terreno sobraballes tamén. Regalaballes o terreno, pero por contra despois tiñan que pagar un porcentaje das ganancias e da cousa. Entonces, eses ayuntamentos, aunque lle digo que sería ese ayuntamento cando eu chego, non sei, estadísticas todas, habería 700, non chegaría a 800 personas. Pois cando fixo a primeira esa urbanización, dixo o alcalde, dice, Mario, vamos facer isto, collo un terreno aquí e fai unha casa, e dixo, joder, que tan pouco tempo e tal, e iso que dice nada. O terreno vamos dalo, o precio que lles custou a eles a expropiación, cousa que non era moi caro, porque antes eran viñas. E dice, pois, o ayuntamento vai pagar todo, as calles, a luz vai a ter ali, o saneamento, todo iso vai ser gratuito. Digo, bueno, iso parece que é un chorro. E dixen, oi, pois cando pases a noite, un día destes cando acabes de traballar, dime que día, espero ali no ayuntamento, porque aunque era alcalde e cobraba, traballaba tamén, ele traballaba nunha fábrica. Ele era ingeniero, pero traballaba nunha fábrica. A alcaldía eu penso que lles pagaban algo menos que pagaban aquí en Vilanova, daquela xa, pero bueno. Hai dous alcaldes, non vamos entrar en eso. Pero bueno, e fun, enseñou-me os planos, dixo, escolle o que queiras. Pero non sei, de falar coa muller. E dixo, pero tú escolli xa, facemos unha cruz que de reservado. Escolli nunha esquina o que me pareceu. Cando cheguei á casa, eu dixo, primeiro dixo, estás tolo, estás así. Pero, bueno, non, despois estaban ben contentos. Está apuntando, a mellor non dices todo. Bueno, non digo todo porque ela tamén traballaba, bueno, estamos falando de nosotros. Ela traballaba, pero nunha fábrica de confección, moi bon traballo, moi ben tratadiña, moi limpia, moi guapa, aquí bebiña, pues traxe, pero pagabanlle pouco. Pero, bueno, e despois eso serviume polo asunto que cando quixen facer a casa, eu o material da casa e todo eso paguei no precio que pagaban as empresas. Porque a min comprábamo o patrón, pagábamo el, e se algún lle pagaba eu directamente, pois ainda incluso me facían un descuento, ainda tiña eu máis descuento que o patrón, porque lle daba o diñeiro. Entón, claro, para min foi unha grande vantaxa, porque penso que a casa me costaría, eu custou un 40% menos que me iba a costar se tuvera que facela de outra forma por outra empresa. Eso foi a forma de eu arraigar e comprar unha casa. Despois, como xa tiña os fillos, non quería vivir tampouco nun piso, e ali moi ben, porque ao ser un pueblo pequeno, había escolas, todo era pago, seguridade social, bueno, os servicios sociales eran moi superiores en ese momento co que había aquí en España. Os médicos non eran mellores, porque os médicos son sempre os médicos, pero tiñamos unha vantaxa, íbamos ao médico que queríamos. Tu ibas a un médico, se non te gustaba, ibas ao outro. E todo eso era gratis. Para min houve un problema, é que miña mãe tiña 40 e tantos anos, non tiña dereito a estar sin traballar. E entonces tuvemos que pagar un seguro para ela, porque a seguridade social non pagaba. E ese seguro, pois unha temporada casi me costaba o que ganaba a muller cando traballaba na fábrica de confección. Que ese seguro parei de pagalo ao momento que tuvemos os fillos, e otar os fillos, pois xa dixemos que non traballaba porque tiña que ocuparse dos nenos. Entonces xa me pagaron a seguridade social e xa non houve problema. A parte deso, que era de bon, para mí, que claro, non podo tampouco comparar con outras cousas, é que, ainda tendo dous nenos, a Marisa sempre seguimos como solteiros, íbamos pa onde queríamos, pa onde viñamos, ela tiña 40 e tantos anos, quedaba ali na casa, incluso ás veces os cuñados traían os nenos para que quedasen ali tamén cando íbamos para bailes, para cenas bailes, cousas así. Entón, claro, non é
Para min, iso foi unha vantaxe. E ali traballei 12 anos. Os 12 anos empecé a ter problemas de coluna e tal, e, bueno, ali de inverno fai moito frío. Fai moito frío, a parte que tiñan un seguro que pagaban os patróns, que chamaban temperís, que cando congelaba, e daquela non había tanto anticongelante, cando facía baixo cero, 5 ou así, xa non valía para traballar. E entonces pagábamos o 80% e non traballábamos. Que era como o paro, pero non era o paro. O paro era de outra cousa. E, bueno, e así tuve traballando, pero o que pasa que cando traballabas, aunque non tuvera baixo cero, facía frío, facía eso. E os meus médicos me dicían, bueno, con 30 e tantos anos queríame dar unha invalidez por a coluna, por eso, e dicíame, se tú sigues neste traballo, na construcción, terminarás por non poder facer nada, aconsello isto, ou vai traballar a unha fábrica ou outro sitio e buscar outro traballo. Porque, claro, aunque era jefe, pois eu montaba no furgón, iba para aquela obra, cando chegaba ali, se estaban botando unha placa e non daban feito, cascaba, ollabas, te metíaste no coche con calor, entraban máis o gripe que os que estaban permanente fora. E, bueno, foi cando decidín marchar, xa tiña na casa e Deixámoslo da volta. Juan? Bueno, socialmente, pois, bastante ben, porque había outro canario que non era isto da grifa logo, que falaba bastante ben o inglés, falaba ben o inglés, e levábamos ao cine claramente casi todos os viernes. Chocaba moito porque o primeiro antes de... Os ingleses son moi patriotas, o primeiro que antes de empezar a película sempre tocaba ou sonaba o hino inglés, God Save the Queen, logo. Que non é o de Queen, do grupo Queen, que era o hino inglés, logo, bueno. Moi ben, pero o que máis me chocaba máis era as rapazas, porque levaban canto máis largo era o abrigo, máis corta era a minifalda. Porque levabanse, claro, esa era unha ilusión de ir ao cine, claro, porque o abrigo chegaba por aquí, debían de quitar a minifalda para aumentar o abrigo. Bueno, no cine, pois, facía o trata de calor como fai aquí, debemos estar a 30 ou por aí, logo ali 30 ou... Sí, bueno, ben, eso foi no primer colegio, depois xa había baile no colegio. Os domingos había misa, pareceme que eran 300 estudiantes naquel colegio, o primeiro que tuve. Había 4, me parece, católicos, cristianos son todos, sí, católicos, sí. E facían unha misa diferente, incluso para os 4 católicos. Os primeiros días fun á misa, pero cando salía da misa, cando me empezaron a poñer a bandeixa, como facía aquí don César ou don Francisco de Ron, pois dixo, non volvo máis. Non volvo máis porque xa non cobraba moito e cheguei un momento que en deber de a ser un clásico latino, non? En deber de poñer quería quitar, non? Pero tampouco lle costaba moito, non? Como dixen antes, teve ali cerca dun ano, porque marchamos en febrero, entre unhas todas as outras, tuve 6 meses ali, tuve 6 meses, depois no outro colegio xa había baile todos os días, íbamos ao baile, o Alfredo veus enseguida, e xa íbamos a Brighton, que é unha cidade bastante grande, e xa empezamos a ir a un baile de Alfredo, non, pero xa se viñera, xa de headbangers, nadie sabe que son headbangers, non? Xente que sigue a heavy metal people, ou xente como a... Vamos ver, Black Sabbath, alguén oi de Black Sabbath e toda esa xente, os headbangers son tíos que iban bailar diante do ese, darlle a cabeza e unha das razóns que íbamos era que non cobraban, claro, non cobraban porque cando chegabas ao colegio chegabas con un dolor de cabeza ao colegio, pero eu nada máis que vivía, non, unha cerveza ou dúas, que lá ainda non vivía moito, hoxe bebo menos porque costa máis, cada vez costa máis todo. Bueno, e así foron pasando os anos, e generalmente ben eu socialmente ou iso, pois, como dixen antes, eu sempre, hoxe, nunca perdín as raíces en Vilanova, porque eu estou orgulloso de ser de Vilanova, pero a mí non me importaría quedarme en Inglaterra. De hecho, aquí teño fama de ser antisocial, que son, pero
Pero realmente os últimos anos xuntámonos igual un grupo de 12 ou 13 ou 14 ou 15 rapazas da granja e xente que traballaba no colegio e íbamos a un bar que había ali que existiu sempre ese bar. Algún día foi íbamos ao bar e a veces eu teño as miñas rarezas, quizá algo máis que aos outros, non? Já me digo, pois hoxe non vou, e queríame levar, mira que vai vos a milagrar a todo, porque se non vas tú parece que non nos divertimos tanto, ou iso. Eso daba moito que creer, pero os ingleses sempre foron bastante hipócritas tamén, non? Ben, eu, de hecho, ainda penso moitas veces, o meu plan é quedarme en Inglaterra, porque eu salgo agora aquí á calle, non vexo nada máis, nin a alcaldesa, vexo cando quero pedir un favor, é imposible vela, ademais. Antes dixo que nunca chorara, non? Nin chorei, non? Pero hoxe ainda vexo, non hai día que non pase, pois tamén foron 40 anos como a ti, non? Porque te has que acordar de Francia, igual que eu ainda non hai día que non pase que non lee os periódicos ingleses ou que lea a BBC ou calquer cousa, igual vexo algún tío ou algún en YouTube ou eso, YouTube si coestes falar todos, porque o que non ten netos ten, si, tírame ainda, igual nem se me venen os ollos a lágrimas, pero os ollos a lágrimas igual, as lágrimas igual, os ollos igual se me venen porque tamén non teño 67 anos e non é igual que ter 20, claro. Debe ser o problema que teño. Pois moi ben, pasáronse uns anos, pero que non me enterei, ademais, non me enterei, porque, de hecho, os últimos anos, a estar tan metido logo na sociedade inglesa, eu xa estaba doente, a mí o día do Conde Santo, se pudera marchar o sábado, xa non esperaba o lunes, non? Pero dicía a miña irmá, levo toda a semana, ou miña mãe, para descanso, dicía, levo toda a semana preparando a comida para ti e se queres marchar, non? E, bueno, un pouco máis hai que contar. Que vou contar, non vou facer como a Mario, o que dixo Mario, 40 anos tes para escribir un libro que eu non vou escribir nunca, que non sei escribir, pero bueno. Bueno. A mí naide me aplaudiu. Integreime enseguida naquela cultura suíza. Tiña un problema na máis que eu falaba moi forte, ainda falo hoxe, bastante forte, e eles non, eles son moi caladiños, e sempre me dicían, sempre pensaba que cando falábamos entre nosotros, que estábamos riñindo, porque falábamos forte, pero era o único problema que eso. O idioma, pois máis ou menos ben, eu xa estudiara, como fixen o bachiller naqueles tempos, estudiabas o francés, entón tiña unha ventaxa máis ou menos. Tiña unha base, polo menos. E non tuve ningún problema nunca. E empecé a traballar de camarera desde o primeiro día. Pero, bueno, os homes, en general, sempre beben o mismo, que é café, cerveza, viño. Ali, Aquí beben a mellor máis cousas, pero ali é o que suelen tomar. Entón, eu nunca tuve porque café, cerveza, viño, enseguida o aprendín. Entonces, para iso non tuve problema. Eu só era cando entraba unha muller no bar. Xa dicía eu, que me vai pedir esta? Sí, era o único problema. E senón integreime moi ben, fixen moitos amigos. O resto ás veces estábamos españoles, estábamos suizos. Pero tú tamén, coa xente que éramos por ali, naquela zona e tal, xa íbamos ao teu café. Xa non era da miña jefa, era o meu. Eu non quero facer unha tertulia desto, pero iso era un problema, ademais. Para aprender o francés, onde te veres no cantón, porque estabas falando sempre en gallego. Non, porque en castellano non falaba iso. Eles pola semana traballaban, eu non os vía, pola semana raro que os vira. Eu os vía era o sábado ou o domingo, que era cando salían. Eu pola semana sempre tuve cos suizos. E vivín con aquela familia toda a vida. Os 9 anos que vivín, eu vivín con eles na mesma casa. Pero, podo falar un momento? Xa non falei moito da outra vez. Para min era unha ventaxa non saber inglés, porque a mí dicíame, fa isto, eu facíamo tonto. Cando sabes, facía, que me perdone o coronel de condomía, non está por aquí, quedábame con eses ollos saltos así, e miraba para eles, é que non? Sí, eu, por exemplo, enganchasteme para isto que eu aquí estou sufrindo, ademais, pero bueno. A verdade é que non se nota, Sí, enganchoume o señor Don Manuel Aranga, non? Sí, botouxe a ti a culpa, non? Pero bueno,
Foi el. Se eu se non falara galego, que me falou en galego, había me quedar cos ollos abertos e había se cansar de que me quedara cos ollos abertos e agora había estar tomando un café por aí ou estar tirado ali na eso. Perdona, perdona por collerche. Bueno, pois aí, eso, pois na máis despois nese sitio eu tuve 9 anos nese bar pequeniño aí traballando, que era como a miña familia igual. Do resto os señores querían-me adoptar. E eu dixenlles que non, que eu xa tiña un pai e unha mãe, porque eles querían-me adotar. Sí. E despois nada, fun traballar para outro restaurante, foi onde conocín a Bernard. E na máis, e ali, pois... García, Bueno, pois, Cantos anos despois tuve? esos principios que temos todos e tal, pois eu teño que dicir que, con respecto a eso, que eu, como era un país que, para min, me facilitaba todo esas cousas así fáciles de vivir, e, bueno, estuve no campo, traballando, casi era o que os primeiros traballos, como se vas a outro país, non vas ir aí facer unha historia, a ver, empezas ibas ao campo e despois ibas mellorando, dabanche facilidades. Eu tuve ali nunha empresa de 17 anos, 3 tuve nas por ali, mandábame con un, con outro, e despois resulta que me empaquetaron de ser, a ver, encargado de traballos e tal. Hai xente por aí, que moita xente que iba por ali así tal, e falábamos yo a café, teño aquí un compañeiro, ala, zas, teño tal, bueno, ben, e resulta que, a ver, as circunstancias que había naqueles momentos, meus pais non, eu vivín pouco tempo con eles e tal, entonces, bueno, por exemplo, que che dicen, mira, este é o teu coche meu non era, pero dicían, é o coche de Marcial, a tarjeta para ir a comprar ali, para botar gasoil para isto, outro, tal, entón, joder, empezas a facerte fuerte, a ter responsabilidade. E, bueno, sí, moi ben, claro, daquela era fácil, porque os gallegos cando estábamos ali, éramos unha piña. Cando nos juntábamos por ali para facer unha comida, por exemplo, José e Josefa, estes de San Jorge, ala, veña, 70 personas ali, os outros tamén, unha Santa Isabel, outro a Filomena, outro a Hostia, Santa aquilo, hostia, éramos todos. Así é todo. A ver. O San Antonio non celebraron nunca, porque o de San Adriano... Suso, o da Caixa, pode dicir, a ver, que recibía por ali, Que eran todos... Eran todos clientes da Caixa de Ahorros, ou? Sí. Sí, porque ademais tiñamos a Luís, que Luís foi representante da Caixa de Aforros. Pero bueno, Luís, quero dicir que con isto que non é tan fácil. El traballou para a Caixa de Aforros, que si, Suso? Que Luís traballou con vosotros. Unha das persoas que non está aquí por enfermedade, Sí, desgraciadamente, que ese fixo moito por todos nosotros, Debeu levar palo miles de personas. Foi unha das persoas que lle temos que estar agradecidos todos, sí, porque sempre se portou con nosotros moi ben, con todos. Era unha persona que levou a moita xente, daquela, cando fun eu non teño estudio ningún, non máis con certificado de estudos primarios, pero cando foron meus pais nin iso tiñan. Entonces houve ese tema de que antes, cando iba a xente aquela máis maior, non había estudios, non había nada. A ver, entonces ese home, por exemplo, eu daríalle, dicen agora, despois de morrer o Maiceiro, que foi o inventor das fabas, ou non sei que se debe, non sei de que. Eu penso que Luís de Pita deberamos terlle un reconocemento máis grande que tal que iso. E eu, neste aspecto, a ver, os gallegos, non sei se temos unha forma de ser diferente dos outros ou non sei. Aquel pequeno Por lío exemplo, cando íbamos palo, non podíamos levar coñac, nin os chorizos, nin carne. Entonces, claro, a ver, tiñas que pagar por se te collían, sabes, e levábamos.
Alú había chorizos, había a coñá, había a virgen. Pero, sin embargo, os emigrantes tiñamos eso, comer un choriciño da terra, comer aquelo. E ao final, eu non sei por qué, vimos todos para aquí, ou quero dicir, dicen, o Corvo, a ver, non sei, onde é eso? E bueno, pasan as putas, hai anécdotas que ao millor nun momento, se non así, non tuveramos así nesta charla, pois seguro que serían interesantes porque pasa cada unha que tembla a vis, non? E ademais... Pero bueno, eu xa che digo que eu, con respecto a eso, Suiza foi o meu estudio. A parte do que estudiei aquí, de ir á escola, eu ali encontreime nunha cousa que era moi hostia. Eu decir, para completar o que dicen Beatriz e Marcial, esta organización intentou que Luís de Pita estuvera aquí. Nós somos conscientes de que Luís é unha vida, é unha enciclopedia desa emigración a Suiza. Sí. Foi non só o veciño, senón que foi o amigo, o patrón, Sí, sí. o conselleiro de moita xente, e como decía Marcial, de xente maior, Sí. de xente que non se valía como se valían eles, e que os levou para ali e que con eso melloroulles a súa calidade de vida, moitísimo, que os fixo que viviran nunhas condicións nas que antes non estaban. Nosotros intentamos facelo, todos ou casi todos sabéis como está Luís. Sí. Non puido vir, pero non porque non nos acordáramos dele. Manola. Con esa intención casi que nos fomos todos para mellorar. Sí. Porque cando salín de Barcelona no barco, estaba o barco salindo e Juanito Valderrama cantando a canción de Adiós mi España querida, e nosotros chorando. E iso sí que tamén foi moi triste. Despois tamén vivín aló o terremoto. Un terremoto grande. Sempre foi o cantante. Incluso hundín algunhas casas e iso, porque a situación de non a da capital, pero a dos alrededores é moi ruíña, moi... todos son casetos. E claro, non hai moitas anécdotas que era o que dicía Marcial, non nas dá resumido todas así en 4 palabras. Hai que traballar, ali había moitos veciños tamén, daqui. Foron moitos veciños e algúns xa quedaron por algo, que non volveron, que eu por onde fun pa longe. E non era fácil. Botei moitos anos sin vir á casa. Pois mira, botei 2 en Barcelona sin vir aquí a Galicia. E de Galicia en Barcelona. Tuve 5 ou 6. Do 59 ao 64, non? Vim no 64 e marchei outra vez no 65. Porque, non sei, non había moito ainda, aquí non había moito progreso nin nada disso, entón volvemos a marchar. E gracias a iso pude romper a miña casiña. Eso hasta o 70 e... Hasta o 75, cando morreu Franco. Que volvestes para aquí. Sí. O sea, que 11 anos sin vir a casa. Sí, moitos anos, sí. E diso non me arrepinto nada de haberme vido, porque a cousa ali empeorou muchísimo. Bueno, vamos ahora con eso. En que momento decides voltar? Cando decides volver e por Eu qué? decido volver cando o meu fillo iba a facer 7 anos e hai moita droga. Ou había moita droga, e hai, non fa. Entón, deu un pouco de medo que se me criara naquele ambiente. E por iso decidí volver. Marcial. Bueno, foron circunstancias da familia, enfermedades, historias, unha obligación casi, me pareceu que fora para atender a familia e para cousas. Sí. E foi por eso, senón eu non me houbera vido. E se me permitís un pouco, todo isto que estamos falando, a migración, por exemplo, todo eso, eu que dixen parece que casi como se eu tuvera feliz. Pero eu vouche dicir unha cousa. Cando viña no avión, e viñamos,
exemplo, dali de Suiza, nas Navidades, por aí esas fechas, mira, cando chegabas a Santiago no avión, viña cargado de xente de aquí. Mira, os aplausos, aquelo, joder, igual que cando estabas ali, e ibas ver o partido do Real Madrid con Grasshopper, daqueles que os suizos non tenen fútbol, e ibas ali, e claro, deixábanse perder, para cando viñan aquí tal, digo, me cago na madre que pariu. E tal, e deixei ir. Quero dicir que ver, mira, acórdame unha vez, Sí, contame. cando foi o do Coruña, o famoso penalti de Yuki, que non ganou a Liga de tal, eu tiña unha bandera do Coruña, un chisme, pero era a bandera gallega, e o chisme do deporte. Agarro, me tiño un toco, así un listón, de 2,50, pero non me parecía bastante grande. Tú és alto. Mandei outro tal, e puxena nun árbol que tiña diante da casa, ali en Martini, digo, non te vexo. Non. E tiñamos unha mesa para tomar algo ali e tal, á sombra, e eu chantei aquilo, e preguntábame todos que era aquilo. Entonces, bueno, chega o día do partido, saco a tranca aquela, eu que sei, vería como de aquí a... eu non sei, como de aquí a Santalla, ali ao polígono, ou algo, saco aquel toco eu ás costas, chego ao centro gallego, e claro, tuve que arrimalo á parede para abrir a porta, e despois entro así, coa bandera para dentro. Bueno, según cheguei eu, veña aplausos, veña tal, aquilo era aquilo era un fervedeiro de tal. Claro, falla o penalti Luqui, e despois Marcial ocupaba as costas para cá. Vamos a ver. Pero era porque necesitabas, porque tiñas o cariño de aquí, non se perde. A min que Cando entraches co toco aquel que pensaron que eran Domingo de Ramos, o? Cousas que... Un fin de montaña grande, porque Sí. íamos ao mellor unha copla española, Andalucía, eso, unhas gaitas gallegas, e poñíanse nos os pelos de punta. Máis polo frío. Pois claro. vou vos contar eu o que me pasou unha vez. Aló en Suiza organizaran unha vez unha... bueno, me parece que ainda o siga vendo, un festival de música folclórica en Martiní. Sí, Ainda o siga vendo, non? como se chamaba aquilo? Bueno, é igual. E foron moitos grupos de España, había 7 ou 8 grupos de españoles. Tuvemos con eles, pasámoslo en grande. Bueno, pois ao día seguinte, a Festa Nacional Suíza é o día 1 de agosto. E ao día 1 de agosto faise un desfile. En casi todos os pueblos fan un desfile, nos pueblos, coas bandas musicales e por aí adiante. E como había moitos grupos ali nun pueblo que lle chaman Martini, que é un pouco máis grande, pois nos pueblos do arredor repartiron grupos folclóricos, pois había os de España, había os de todos os países, sí, europeada do folclore, ou algo así, ou mundial. Non me acordo, porque había grupos tamén sudamericanos. E entonces, eu estaba no desfile ali no pueblo, que cerrábamos, non traballábamos o día 1 de agosto, era de noite xa, e de repente eu tocar unha gaita gallega. Vai a alegría me levei, canto chorei. Sí. Moito. Oír unha gaita alo na nosa terra, na terra así. Decidín virme... decidín de virme, eu non decidín de virme pa aquí. Quen decidiu de virse pa aquí foi Bernard. Sí, Bernard desde o primeiro ano que veu aquí, dixo que ele había virse pa aquí. E tiñamos pensado virnos no 2000, siglo novo, vida nova. Pero por circunstancias do que foi do traballo que non estábamos, bueno, empezamos a cambiaron ali un pouco as cousas, porque empezouse a meter un fillo do noso jefe polo medio e tal e cual, e con Bernard non levaba moi ben, pois collemos no 97 decidimos virnos. En vez de no 2000, no 97.
E na máis, por iso nos viñemos. Pero Bernas sempre dixo que sabía vir para aquí, que sabía virse para aquí. E eu, por non quedar malo sola, Pode falar polo micro, que nunca por un micro falei. No, a razón de virme para aquí, eu sempre traballei para o sector público. Os condados de Inglaterra fixeron unhas pensións moi boas nos anos 70, que hoxe son insostenibles, non? Tive unha oportunidade de virme aos 60, despois os rapaces, aunque eu no colegio onde estaba xa tiña cursos a niveles universitarios, ou a distancia entre 18 e 20 anos a 60 a que tiña eu daquela xa se me facía moi larga para xentarme con eles, ou a que me invitaban a ir ao bar todos os días, pero non ten nada que ver iso. E dixo, bueno, a pensión era boa, de hecho estou na cobrando agora, deron unha cantidad bastante grande ademais, porque acumulada, que agora quitaron esa cantidad, por certo que non le declarei a Hacienda, agora xa prescribiu porque hai 8 anos xa deso, pero o outro todo Montoro declarei, non non é? veu, podes falar. Aos 60 xa empecé a cobrar esa pensión, de hecho, bórrame todo eso. Bueno, cando non me hasta os 65 non empecé a cobrar a estatal de Inglaterra, non? Pero tiña suficiente cotizado. De hecho, cobro moito máis pola pensión destas que fixeran as pensións privadas, que entraba a policía logo dos condados, porque Inglaterra a policía rígese polos condados, non? E máis os bomberos e todo eso, e os maestros e todo. A mí meterme por casualidade neso, porque tampouco non foi nin que fora máis listo, estaba no momento adecuado, no sitio bon. E de hecho cobro máis por esa pensión que cobro pola estatal. Esa foi a razón que vim para España, pero Inglaterra estaba contentísimo, ademais. De hecho, quizá foi a única vez que chorei en Inglaterra cando vim por última vez ao colégio, que de hecho vou todos os anos, non? Pero hoxe en día non podía traballar ali porque cambiou bastante, tiñamos un jefe bastante bon, cambiou o jefe e todo eso, pero a razón de vir para aquí foi esa, porque tampouco quería deixar a miña irmá que non tuvera quen gobernar. Mario. Bueno, perdona. Oi, Pito. Sí. Podemos facer unha, ou podes facer unha pregunta? Sí. Canto cobras, ó? Porque Non me digas. Pregunta sin resposta, non. Eu cobro dúas O que lle pensións, dan? O que che dan? pero non vou facer como o clásico galego, non che vou contestar con outra pregunta, pero como somos amigos, vamos de pesca, fomos unha vez de pesca xuntos, a facerme esa pregunta tan indiscreta, se non houbera tanta xente igual te mandaba tomar por o outro lado, pero bueno, oixe, con confianza, non? de verdad. Non che digo que cobro porque xa mencionei aí para a Hacienda iso. Non declaras todo, non? No, declaro todo, sí, sinceramente, pero aquela cantidad non, porque sinceramente acumulouse hasta o ano, vamos a ver, 2008, e eu daquela era residente en Inglaterra, pero despois todo o que ven en Inglaterra, declaro. De hecho, xa me invitan os de Hacienda, dicen, tú eres o único emigrante que villaches que declaras. Todo. Contaronche mentira. Xa, Antes de ires tú xa fora eu, Non sei que che dixen hoy. Vamos ir. Bueno, veña, sí. Quere que vale, porque viñemos como viñamos. Efectivamente, cando decidimos vir, a razón, Esa foi a razón miña. Pois, cando decidín eu vir, anticipache antes algo. cando a filla tiña, iba a ter os 18 anos. Había que coller unha decisión. Eu nunca, pola cabeza se me pasaba de volver. Tampouco nunca se me pasou de vir facer a casa aí. Ou facer a casa aí. Pois mira, a señora, que cando veu o parcelamento, máis valera que nai do viñera, dicía, ai Dios, meus pais arruináronse co que la terra e ora van a levar, por que non me faz lío a casa? Acababa de facer a outra, cambiáramos aquel ano, foi no 70 ou 71 que empecé, que nunca deberá empezar. E desde aí, pois, bueno, despois dicía, e os fillos, aquí, ali. En Francia estudiar un fillo, a universidade non me costaría nada. Aquí custoume o seu, porque a filla xa iba despois para a universidade, e o fillo, pois, era máis novo, querían vir xuntos, era máis que normal.
E, bueno, miña mãe xa tamén viñera, e o fillo foi papeleteiro e tal. Entón, digo, é que vamos seguir, que vai ser emigrante ou non? Non sei, pode que sea el, pero non impoñer. Porque o problema do emigrante moito foi a familia. Porque por moito que queiras dicir, a min que é, claro, moitas veces me propoñían que tiña que renovar os papeles, dicían, por que non faz nacionalidade francesa, porque tes dereito e tal. E eu dicía, non, porque son español. Pero a certo momento, xa hai moitos anos, podías ter a doble nacionalidade. Entonces, cando fomos, me dicía, Mario, agora podes ter a doble nacionalidade. Digo, bueno, non teño dúas cabezas, será imposible para mí, non podo. Porque non pode ser francés e español. Entonces, cando eliges eso, dices, os fillos van ter problemas. Racismo, non hai. Hai en todos os sitios, porque aquí non se falou tampouco Sí, que nada hai. disso. Hai en todos os sitios. Sempre hai racistas no mundo. Bueno, porque como estaba na frontera de Alemania, Suiza e todo eso, e vin a forma que había e o que sea. Todo foi moi ben a todos os anos cando era ao principio, porque necesitaban moito de nosotros. Moito de nosotros. Non foi complicado para naide nunha empresa pequena ou eso, dicir, eu tuve despois de jefe ou de encargado eso. É que como faltaba tanta xente, pois aunque foras pouco formado, eles formaban. Eu cando fui para a fábrica, eu fui á escuela 3 anos, a Escuela Nacional, que me pagaba a fábrica e o sueldo. Comprendes? Porque necesitaban tamén a xente. Eu ali fixe un diploma, pois, non en informática, pero pois en automatismo, para programar máquinas, para programar todo eso, que foi o meu traballo 25 anos, 24, así, último. Bueno, pero tuve que ir ali a pagar. Pero quedaba eso. Cando empezou a faltar traballo, porque empezou a haber o paro, porque antes non existía. Cando nos anos 80 e tanto, 85 ou así, os franceses, non son racistas, non é nai, pero aí, se vai vir un español traballar que está en España non traigas. Primeiro do paro. Cando eso dice, non é normal, oíalo dicir. Todo me dicían, non por ti, oi, que tú construíche aquí, tú es, pero bueno, eu era español. E, bueno, sempre houve eso. En Suiza, con todo o que dicen, ou así, o primeiro, moitos fines de semana a Suiza, pois sí, era certo que o primeiro non tiñan nin os papeles na casa, porque eu fui visitar a algún que estaba en Suiza, os Barreiras, por exemplo, e eu dicía, oe, se eso pide ao patrón que te veñas, se levo-te, eu veño, era un sábado, e traigo-te, aunque sea domingo, total, estábamos ali a 100 e pico de kilómetros, ou así, e dice así, pero non podo, porque o pasaporte ten o ayuntamiento. Non sei, non foi xa no vosso caso, pero falando dos primeiros emigrantes que emigraron... Os papeles meus tuve no seu sempre. Non tiñan esa libertad. E, bueno, eu mesmo en Francia nunca fui francés. Sempre fui español. Todo cuanto te consideraran eso. Entón, claro, decides antes os fillos. Que queres que señan aquí? Se estudian ali, fan estudios. Sarkozy tampouco non era francés, e chegou a moito. Pero moitos outros, eu vi fillos de españoles e eso, que fixaron estudios cortos ou tal, pero sempre siguen sendo fillos dos españoles. Había fillos chamaban pías negros, que emigraron para Argelia os pais, eles naceron xa ali, Argelia era francesa, pero cando lles deron a independencia, que foi cando faltou máis emigración ainda para Francia, para construir tantas casas e tanto eso, viñeron a integrarlos. Eran franceses, aparte deles eran militares xa tenientes ou cousas así, pero nunca os consideraron eso, chamaban pías negros. Non eran franceses. Entonces, eso é un problema que hai. A emigración foi boa, moi boa, para España, porque xa organizou para mandarnos, porque necesitaba divisas, necesitaba aquilo naqueles tempos. Tampouco non lle interesaba a España que te integraras moito, porque para iso mandaba hasta oficinas laborales que non valían para nada, mandaban curas porque te foran visitar, onde tampouco non necesitabas eso. O que quería era que tú xiraras que tú mandaras. Aquí, España progresou moito, porque o 48 ou 50% de divisas pagábamolas con ese diñeiro. Pero moi mal repartido, porque ese diñeiro foi todo para onde? Para comprar maquinaria, modernizar e progresar Barcelona, País Vasco e todo eso, donde a maioría dos emigrantes éramos gallegos, aquí en Europa, e andaluces, da migración eso, gallegos e andaluces. Os andaluces, os que quedaron moito peor,
porque con ese diñeiro que tiña, progresaban, mecanizaron moito, aunque quedaban menos traballo tiñan. Entonces, eso foi un desastre para todos. E é un desastre, pois, os fillos, moitos españoles, que non se falou deso, en Francia sobre todo, deron viviendas. Daban viviendas, non eran barracos tampouco, como dicían, todo emigrante que marchou así, o que tiña 2, 3, 4 fillos, que tiñan moitos, cobraban moito de subsidio, e dabanlles unha vivienda que facían de protección. Esas viviendas dabanllela gratuitamente as tiñan os fillos. Que pasou? Que moitos emigrantes tiñan 4 fillos, cobraban polo subsidio, non pagaban nada, vivían nun bon piso, con buena calefacción, a muller non traballou. E ao non traballar a muller, les tuveron con un sueldo eso. Pero claro, chegou que os fillos foron maiores, estudiaron, e ele xa non tiña diñeiro suficiente coa súa paga e co seu retiro para pagar esa renda, porque despois tiña que pagala. E aí vese moita miseria aínda na emigración que se quedan así, que se quedaron en Francia, pero moi restringidos. E outros que viñeron para España e que tamén que lles propuñeron de coller todo o diñeiro. Marchaste, vamos che dar 10.000, 20.000 euros ou francos, que era daquelo, e leva. Agora chega o momento de jubilarse e non a tenen, porque ese diñeiro xa o gastaron. Entonces hai moitos máis problemas que avantaxas tampouco. Non sei se a migración o emigrante non foi boa. Despois, o que lle preguntabais aquí ao Tito, eu tampouco non vos vou dicir o que cobren, moito menos, que tampouco non... Non, preguntoume Marcial, non me preguntou máis naide. Bueno, de fame non se morre. É que Marcial é así, Sí, directo, é bonito, sí, claro. O sistema, mira, o cálculo simplemente digo que non me importa nada, ni moito menos, simplemente é aquela cousa que non... Deixamos de acabar, Mario. Sí, deixe acabar, Mario. Solamente para dicirvos, o cálculo de pensións, aunque aquí, claro, estás facendo manifestacións e todo, que se hai poucos aumentos ou non é, o cálculo de pensións, non sei, en Suiza, porque eso tampouco non vi, en Francia, é moito menos vantaxoso que aquí en España. En Francia, cando eu me jubilei, vai vos parecer esta casi mentira, calculabanche a media dos 20 mellores anos. 20 anos para atrás ou así, e vas a media, sempre baixa moito. E desa media, sacabanche o 50%. E ali estaba calculado o teu retiro. O retiro, que son 12 pagas ao ano, e máis nada. Entonces, bueno, todo aquel que tiña uns salarios moi bons, tiña unha caixa aparte, bueno, ten un retiro botado, pero algún que estuvese ganando, como algún que estuveron traballando nas fábricas de tela ou cousas así, están tendo unhas jubilacións moi malas, non é tampouco eso. Entonces pagaron antes e despois. Agora, Bueno, vamos rematar xa, para que señan moi breves. Marcharon, tuveron, decidiron voltar. E cando chegastes aquí, que? Decepción Houve que empezar de novo. ou comenzar? Que non como foi. Non era fácil. Non, non é. Marcial, A vida non é fácil. quizás os que tuveron en Suiza estaban máis, vieron máis de cerca, porque venían todos os anos, estaban máis integrados, pero o mellor que botou algo máis tempo, que estaba máis integrado aquí, Podía vir cada ano. o mellor tiñan unhas perspectivas de que voume para España e vou estar ali moi ben, e despois a verdade é que eso non foi a realidade. Aquí houve problemas e hai emigrantes retornados con problemas de traballo, que non encontraron traballo, cos seus fillos, pois ao mellor tuveron que parar de estudiar. Non sei se algún de vosotros, posiblemente ningún de vosotros o viviu. Bueno, moitas gracias a eles primeiro, porque non é fácil, estas cousas falanse no bar, e contanse anécdotas, e salen esas anécdotas que dicía Marcial que estaban, salían a chispas. Perdona, hoxe foi bastante fácil, o peor vai ser mañá as críticas. no, bueno, iso é o de menos. Eu xa veis ali detrás.